Yo que siempre viví en una ciudad hasta que vine para aquí, que la verdad es que nunca pensé que acabaría viviendo aquí, es que ahora no lo cambiaría por nada. Conste que al principio me costó, el silencio especialmente, o sea, el silencio fue algo que... Yo me crié en una ciudad, en un piso pequeño, ¿no? En casa de mis padres, y cuando veo a mis hijos jugar fuera, realmente siento una especie de envidia, ¿no? Sana de que yo me he perdido esa parte. Yo no he podido disfrutar de esa libertad de tocar, de observar, de esperar, ¿no? Que vayan conociendo que estos lugares tienen una historia muy larga, porque, claro, yo creo que aprecian más donde viven si saben que detrás hay una historia, y la verdad es que lo que vamos descubriendo es que aquí ya estuvieron los romanos, y en la época neolítica hay restos también, eso no lo saben. Al final, la gente con la que has ido creciendo es la que le tienes un cariño especial, es la que te conoce, de dónde eres, por qué eres así, e es la persona con la... es tu referente. Eu non sei como se podría facer para atraer xente, pero penso que para chegar a sentirse as xeracións novas de aquí teñen que mamar isto. Camariñas, camariñas, hai que sabelas camariñando. Camariñas, camariñas, hai que sabelas camariñando. As velliñas de mian quedan no río lavando. As velliñas de mian quedan no pozo lavando. Va. Eu estou mirando para todos a ver cal é o máis guapiño de todos. Ai, son todos pero todos bonitos. son guapos, tío. Son. En que sea aquel melenudo da melena larga, cara, é bonito que nin Dios. Vale, lo tengo. Guapos. Está. Cara, este non é bonito. E non che dá traballo peinar a melena. Parece un piño de Julio Iglesias. Hai moitas aldeas. Lugares, hai el lugar del Bravo, Meán, Silve, Liburei, Conchido. Pidre, outro lugar. A Bouza era aí onde eu nací. La Bouza, 4 vecinos. Estamos moi ben, Sí. O Armida, o Vigario, O Castrado, a San Cayetano, hai a Fonteiriña, hai a Fonteiriña, Pero iso vai cumprir. Pidre. hai a Valé, Valé, bueno, Valé, Valé, Fonteiriña, outro Pidre. Tamén aquí é Chando Monte. Aquí é Chando Monte. Sí. Este é o lugar de Chando Monte. A Tilbe, pero é Chando Monte. É o lugar de Chando Monte, sí. E despois a zona da Ronse é outra parte, xa pasando o puente para lá. A Costa. A Costa son varios lugares os que temos na parroquia de Cerponzón. Antes, cando éramos máis novos, ou polo menos cando eu era máis nova, relacionabaste máis cos veciños porque ibas ás veigas, un axudaballe a outro, hoxe vamos poñer patacas a deste, mañán vamos labrar a doutro, e agora vamos e vimos en coche, hola, adiós e pouco máis. Eu teño 70 anos e hai 60 anos aquelo era unha maravilla. A cantar en que se a andar par festas daqui a Campañó, a Verdocido, cor fachizos de palla a alumbrar. No ven a cor fachizos de palla. Que me dera volver a aquelo. É dicir, nós temos moitos recordos aquí. Entón, de alguna maneira, ten que voltar iso. E entón a xente querería quedarse,
Incluso a mellor outra xente querería volver. A veces vivimos pegados á casa e botamos ao mellor unha semana sin vernos ou máis, vivindo uns ao lado dos outros. Antes axudaban así moito uns aos outros. Había máis comunicación. Máis comunicación que agora, moito máis. Máis comunicación tiñamos, claro, agora tampouco non hai... Agora tamén, sabes que... Non hai animales, non se traballan as fincas, o que ten un traballo ten que atender. Por eso. E hai as comodidades, o que máis e o que menos ten as comodidades todas na casa, e non hai tempo nin para... Todo é correr, non hai tempo nin para falar. Antes había tempo para todo. Vamos a ver. Aquel pode se enfadar comigo, eu con aquel, pero eu se vexo que fago un beneficio para todo, eu vou por onde se fago o beneficio. Non vou porque aquel se torza, que se me diga no, es para aquí, eu quero por ali, para que non dou, que tal. Pero, hombre, hai que reaccionar, hai que tal, hai que tomar. Pero é unha cousa para toda a parroquia, rondando os 90 anos. Bien, pois eu sinto-me orgulloso de todo ese tempo que a muller me daba e que eu dispoñía en ben dese beneficio. Eu e os demais, bastante igual, que colaborou moito comigo. Despois da guerra, pois, bueno, empezou a vida outra vez, o movimento, a xente do rural, pois, traballaba as terras, iba ao toxo, os montes estaban limpios. Home, claro, era o que había, era a labranza que había, vivíase daquilo. Que había aquí ao muiño, non? Ás 5 da mañán. Eu tocábame, cando era de noite, non me quería levantar. Levántate que hai que chamar, coller o cabalo. Chamarlle o cabalo. Chegábamos ao muiño, había que encender o lume, que ainda iba frío. E depois viña outro para coller a rolda. Cando era de día, tocaba de 15 en 15 días, tocaba 12 horas de día e aos outros 15 días de noite. Íamos ao de Bouza. E no Cañoto tiñámoslo ao viernes. Porque eran por horas. Eran, sí, por horas, sí. Según terminaban uns... Empezaban outros, sí. E a chave pasábase de un ao outro. De un ao outro, sí. No da Bouza, cando rozaba a ponla nun árbol con outro, facía un ruido así. E logo, sentías o río chísimo. O río é un... Ahora non enche o río. Un páxaro que facía... Sí. Que metíalle medo a calquera. Era a raposa. O raposa. A raposa berran feísimo, Eu viña con meu pai, e malo se viña diante co farol, porque tiña medo, e malo se viña detrás, porque tiña medo que falaban que viña o sacauntos, ou o home do saco. O home do saco, o home do saco. E entonces o home do saco levaba o diante que levaba o saco do gran. Sí, sí, é verdade. E entonces se viña o outro home do saco e me levaba a min, a ver, eu non é... Sí, sí, pero bueno, fueron... Non se me pasaban as horas. Vos vistes algunha vez funcionar todos os muiños? Sí, por supuesto. Sí, funcionaban todos. Todos que pasa que agora hai moitos anos que non traballan e tal, pero sí que se funcionan, tiñan todas as pezas, e de feito teñen. E abaixo hai dos pasares. Viñan os veciños de por aquí ou viñan de máis lexos? Tamén de máis lexos. Mira, había uns que eran de Casal Dorado. Sí, de Leres había moitos que... Había 2 ou 3 que viñan ao muiño dos Pasales. E a este daqui igual. O da Valé, despois ven o dos Pasales. O do Laracho igual tamén. Referente aquí a canaleta esta, o canal esta da agua, aquí viña a xente do pueblo a lavar a roupa. Viña a lavar. A lavar aí, do cunco do muiño. Lavábamos aquí, lavábamos así. Miñas nai, miña abuela, aquí os veciños. Porque depois da xeración dos nosos avós se axudaban máis entre eles. Pasaba unha tubería de agua pola finca dun veciño e se deixaba pasar, porque era polo beneficio de todos. Entre diferentes partes da parroquia se xuntaban para facer unha traída de agua, no caso de Pidre Meán. Sempre salía agua para arriba, 1 metro para arriba aquí, e me impuñía bastante. E aparte, nosotros pasábamos con ganado por aquí, e caíanos o ganado ao río. Íamos ás 6 da mañán a labrar, con 4 vacas onde teste as cabuxas, con 2 arados, 4 vacas, eu parida dun mes desta, co arado na man, eu pasei tamén moitas, moitas. Isto aquí era un camiño estreitiño, e había un patio aquí, desde aquí hasta aí ao medio, porque aí hai unha mina, que esta mina chegaba ao mellor aquí. E aquí lavábase tamén, A xente vivía do campo e a xente maior
luchou para comprar esta finca, a mellor que sabías o que pasou sin comer, o sacrificio que tuvo. E claro, ahora un cachiño de nada e moito, non é como ahora, porque ahora a maioría é todo heredado. Bueno, algunha xente teña moito aprecio a esa herencia, pero outra dalle igual. Ao final a xente que antes coñecía moitos animales e que tiñan contacto, ahora ve os animales, non é que se asuste, pero xa os extrañas. Pero es que ahora ya hai casas que non tienen cerdo. O sea... O médico di que lle fai mal. Ya no tienen, que lle poñan un cocido de la límberas como sacando gallinas. La mayoría de las casas no tienen Nos mándanos que nos fai mal. Nós aquí todos os veciños, os pais de Mercedes, saben, aquí viñamos das Beigas, os vellos, os pais. Ai, aí ven señor Albino, mira que pena. Era o sitio de encontro aquí. Aquí Albino, señor Fredo, señor Solino, meu pai. Aquí todo Dios aquí sentadiños á sombra do patio, sabes? A sombra do patio. E aquí, bueno, aquí charlaban das súas aventuras, das seus... Sí, porque en cada sitio, en cada lugar había un sitio donde a xente... Sí, aquí era o centro. Era aquí. Era un centro de chismes. O lavadero era un pouco tamén eso, mientras lavaba, criticábase de todos. No campo da Estrella que dicíamos, pide o campo da Estrella, xuntábamos as vellas todas as noites e os domingos a charlar á tarde, por exemplo, das 5 da tarde hasta as 9 das 10 da noite. E ali contábase de todo, ali era un cotilleo. Ali sabías a vida de todo. Hai aquela leva roupa hasta os pés, hai aquela leva a falda polo medio da perna. Que sinvergüenza, andan a enseñar o corpo. Mira, pai, ai, non ten educación, mira, pai. Cuidado, enseñar o corpo a creer o sagrado. Era o lugar donde... E había que ir cerrada hasta aquí, as mozas tiñan que andar así. Son as vellas, daban zurros, e deixaban... E xogamos coas rapazas e dicíamos... E podamos aquela historia. Facían un coro e facían un tren e dicían pi, que es ese ruido que anda por aí de noche ni de día, non nos dejan dormir. Somos los ladrones que venimos a robar, la dueña de esta casa la queremos encontrar. Y entonces salió una niña y salió un niño a coger al niño. Realmente lo de la Plaza del Cotilleo me acaba de sorprender porque no lo conocía, pero me parece algo curioso y simpático. Pero cotilleo, claro, sí, el cotilleo está en todos los lados, en todas las esquinas. Yo creo que sí, quiero decir, ¿cómo pasas el tiempo? Pues cotilleando muchas veces. Señor Albino. ¡Hombre, Albino! Fale algo aquí. Ven para acá. No, fale algo. A ver, mira date a volta, para a cámara. que te miren a cámara aí. A Juan de Ron. Fillo de Juan de Ron. Home, Ron. Non vai conocer, está de conocer. Non conoce, non. Aquí temos que reconocer todos os que estamos aquí que este home foi o máis importante nas festas da parroquia durante moitos anos. É verdade. A que sí? Cantos anos tes, Albino? Di a verdade. Díjalle cantos anos tes. Cantos anos tes? Pois fixen 90 anos o día 10 de diciembre. Dios. 90 anos. E ainda vai podar, verdad, Albino? Non vai podar na viña? Foi podar, lo? Que o mireu a podar. Podar, sí. Un carro malo que teña que non vexo. Non ve? Hai que poñer unhas antiparras. Non sei como non ter gafas. Non as podo poñer. É por qué? Porque o paisano médico díxeme, se usted las quiere poner, si usted tiene mucho dinero y lo quiere gastar, las puede poner. Pero usted no va a ver más de lo que diga. Ah, bueno, pois entonces non nas poñas. Bueno, usted arregla, se tal para outra vez que vai facer. Non lle apetecería ainda facer unha festa, señor Albino. Isto van a facer un documental aquí da parroquia, un documental do Estiano fai 1000 anos. A ver se miras un pouco esta cara. Non miro, non miro. Bueno, anda. A que quere mirar, María? Saca de aí, anda. Saca de aí. Pois logo se ve por onde vai, para que quere ver máis? Ai, máis tan ar do sol. Bueno, sí, pero non pode. Bueno, pois mira que eu dixen que yo había de dicir, mira onde apareceu. Sempre me anda a decir, cando morres? Cando morres, Albino? Cando morres? Cando días que ir, estes días. Desearía morto. Pois logo xa lá. Non sabían dos outros. Pois non ten 20, ten 90. Non, que máis, Jesucristo. Cando chegou do Manuel aquí, cambiou todo, non? Él siempre no hacía más que hacer hincapié de que va a ser el milenio, o sea, que pudiéramos celebrar, que la gente celebrara, los vecinos celebraran el milenio.
é un cura destes que non piden, non sabe nin pedir para calquera cousa que se poida necesitar, incluso para a fame, non é capaz, dío e punto, non sabe pedir. Para aquí, para a parroquia, máis cun cura. Daquela, ahora xa unha persona maior, non? Pero daquela era un tío xoven que facía obras de teatro cos rapaces, nos tiña todos involucrados, facía as excursións onde convivíamos todos e tiraba moito por facer cousas que nos unían, non? Ensinábanos toda esta zona, levábanos de excursión os nenos, e despois levábanos a súa casa e poñanos a bolsa esa xigante de pipas coa botella de cas de 2 litros e flipábamos todos ali. Sí, fíjate, no intentaba atraer tanto a los niños a la iglesia, ¿no? Yo creo que intentaba hacer grupo. Sí, intentaba hacer grupo y no sé si la palabra es grupo, pero intentaba que estuviéramos unidos, bueno, sí, que hiciéramos actividades en común. Era de la manera que conocías a niños de aquí, de allá y a gente mayor, y estábamos todos en contacto. Bueno, es gente que sabe unir, y al final le tocó el papel al cura. Sempre intentaba traer riqueza cultural, de algunha maneira, aos nenos da parroquia. E non só cultural, porque eu acórdome no Nadal, o Día de Reis, el ao acabar a misa, tiña regalos, iría ao Cadena 100 ou o que fora, pero el tiña regalos para todos os nenos da parroquia, porque, bueno, non todo o mundo tiña cartos, era outra historia, non? De feito, isto do Manuel, cando chegou aquí á parroquia, quiso facer isto coas alfombras porque viu que os propios veciños nin se conocían, non? O mellor non se conocía xente de Tilbe con xente de Meán ou tal. Entón era unha maneira, pois, de unir, de facer grupo. De unir, ese foi a base que tuvo el para formar as alfombras, non? O outro día precisamente pasou con dúas veciñas que non se conocían. Viñan as de Meán con Mimosa, viña moitísimo material dali, viña xente de Liburei, viña xente de Armida, do Conchido, de todas as partes. Aquí en Los Años Dorados, cando foi o esplendor das alfombras, chegouse a utilizar nun mismo ano 180 materiales distintos. Podía de facela sacando máis nenos máis chavalitos, máis juventud. Máis xuventud. Sí, su día de facelas. Sí, los niños les encanta hacer ayudar a hacer las alfombras y después el día, la noche que hay que montarlas y tal, eso les encanta, porque van creando y después ven como una cosa pintada con tiza se transforma y tal. Eso sí les gusta mucho, les suele gustar mucho a todos. Y que les cuenten, ¿no? Por qué unas plantas sí y otras no, por qué unas sirven y otras no sirven. De feito, unha persona da parroquia foi a unha boda e saliu da boda para ir moer o Muñoz Caíro. Que bueno. Las alfombras quizáis sea das poucas cousas que quedan onde hai unha unión... Sí, bastante colaboración. Queda un pouco de unión dentro do pueblo, non? Na vereda que vai á beira do río, o tempo non pasa. Unha sombra chega e pregunta: buscas algo? Non o sei, non o sei, non o sei. Só sei que non teño nada. Quen nos viu, quen nos viu, quen nos viu, quen nos ve agora. Acabase o noso tempo, ven o inverno, hai que regresar. Achégase o frío e o vento, ven detrás de min, candaná. Vaya tempos aqueles. Pero que medo pasábamos. A mellor sentíamos o lobo. É o lobo. O lobo hache de comer as abellas. A min vanme dar un disgusto que me leva para outro bar. Sí. A Bouza tiño mirado cousas raras, luces, cousas desas. Eu que sei. Mirar, ou figuríamos, eu
mirabas ou figurabasme, pero... Ou era o medo. Había que pasar polo medio do pinar, e íamos con medo. A contra, Juan, mira, unha vez a miña filla máis as fillas de Rosa Labradas chegaron a polar. A miña filla, de andar para diante, quedaba para atrás. Non andaba, non podía andar. Isto, eu teño pasado os meus medos para ir para a Pois, Ruza. a cousa que eles sabía señales, sabía de cousas, o que pensas ti, Juan? Ainda hoxe hai, non sei. Sí, ao mellor estaba unha persona que estaba a punto de morrer, e ao mellor mirabas unha luz, como unha vela. Eu mirei unha vez ali, aí na Bouza, na casa antes de chegar á primeira casa, así para baixo, e ao día seguinte morreu unha señora de Leres que tiña ali unha teixeira. Antiguamente, pois, se creían moito neso na Santa Compaña, había cousas, porque eu con 70 anos algo xa teño mirado, por desgracia, e mirei demasiado, pero eu creo que isto todo cambiou. Ou é porque hai misas, ou porque era a nosa lideira, ou que fora. Eu penso que agora, eso que cabuliuse todo. Non o sei. Eso coas misas terminouse. No, bueno, as misas non fixeron nada, no. Pero era a nosa creencia. Era a ignorancia. Bueno, a ignorancia fina... A ignorancia e a fame que facía ver visións. Hai quen dicía que era unha movida que, bueno, non creo que sea verdad, que facían os curas para que hai que rezar, hai que facer misas e que tal, para que foron ao cura para apuntar misas. Bueno, mira. Eso dicen, pero algo había. Como se fora un temporal, unha cousa algo raras. Había daqueles tempos, algo había. Había, entonces... Un carneiro, que encontraron un carneiro a berrar, encontraron, e levaron no colo, chegaron a portal, e volveuse fume. E logo había unha señora que decían que curaba o mal de ollo, eso. Porque había un cura que diz que antes iban cabalos, que non tiñan coches, a perducido, a campañós, en fierros. E se pasaba por onde a xente, se levaba disque gafas, que non lastimaba a nadie. Pero se iba sen elas, a xente que vira ou que fora, ela mellor non o sabía, ni non faría por mal, pero dice que non sei que teñen a vista, sí. Mírate, é como se te notizara, jódete. A vista é mala, máis aos animales, Nós unha vez tiñamos as vacas ao carro, e veu unha muller que agora xa morreu, e pasoulle así a man á vaca, empezou a vaca a inflar, e os outros, saca a vaca do carro, sacarlle a brocha, que morre. Miña abuela dixolle ao meu pai, vaite buscar a Manuela, que entende desto, e que che mire a vaca. E eu, mentre vouche buscar unha jorra de ir á misa, tiña que ser unha jorra que fora á misa. E para cando viña ela, que limpia a vaca. E hubo que sacala, eu cuidou ali o carro. Despois miña abuela sabía darlle algunhas palabras, agarraba a jorra dun home que iba á misa, e iba para a corte, e limpiaba, dicía que era limpiada, e a vaca sanou. O teu non é tan fuerte como o meu, Eu perdi un pendiente nun día no campo onde fan o circo, que vou levar o can a mesar, cacheei todo o día, e non topei o pendiente. Ao día seguinte levo o can a mesar, e pareime así, e miro para o chan. Imagínate, se boto un paso máis adiante, rezar a San Antonio, Padre Nuestro. Se boto un paso máis adiante, eu xa non vi o pendiente. Se me quedo un paso máis atrás, tampouco. Foi San Antonio que me dixe isto ao pendiente. Ao día seguinte, no campo onde fan o circo, que é onde vivo eu, creo en San Antonio. Nas bruxas non creo. En San Antonio, sí. En San Antonio, sí.
Acórdome, claro, este terreno de xogo, decían, foron dous señores maiores que me comentaron outro día, dixeron o ano exacto, pero non me acordo, que labraron o campo con os bois alá pola década dos 50. Acórdome xa aquí, con 8 anos, vir a xogar aquí. Agora, cando estábamos xogando, había un camiño que pasaba por o medio campo, había que parar, para que pasaba os carros con barbaca. Aquilo era leche. Siempre antes de los partidos, el día anterior se pasaba una red, se sacaban todas las piedras. Había que pintarlo. Se pintaba todos los fines de semana. Podía estar granizando, que tenías que pintarlo con la máquina de cal, ir a comprar la cal, limpiar después el barro de los vestuarios. É verdad que nos juntamos así varios veciños e empezou toda a historia do fútbol do Cerponzón. Era algo novo, fomos casa por casa a facer socios e nunca tivemos ninguna mala respuesta ni nada. Os veciños colaboraron todos sempre moi ben. El Club de Fútbol creo que tiene una labor social y sobre todo que ayuda a posicionar a la parroquia. Sempre foi unha petición que tuvemos. En principio empezamos pidiendo luz, empezamos pidiendo agua, e sempre, unha vez que fomos adquirindo cousas, a nosa petición sempre foi que nos fixera un campo de erva sintética. Claro, daquela había sobre 18 xogadores da parroquia, e ao ver tantos xogadores da parroquia arrastra amigos, familiares. No sé, eso quizás sea otro sentimiento, ¿no? que estos equipos de la ciudad. Y sentirte también animado en la grada por tus vecinos, pues bueno, te ayuda un poco más a tener ese sentimiento hacia el club de aquí. Dicíanos que non durábamos ni 6 meses, claro, porque levar un club de fútbol co traballo que daba isto daquela era difícil. En cambio, estamos aquí, vamos para 23 anos, ahora en junio. Quizás lo más difícil es, aparte de tener los niños, es después el poder mantener en el tiempo esa escuela. Se educan deportivamente y como personas en Cerponzóns, ¿no? Y sobre todo cuando tengan más años, pues sabrán dónde queda Cerponzóns y lo que es Cerponzóns. Inda que haya poucos nenos agora, se hubiese a cultura de antes de que os nenos de San Vicente iban á escola San Vicente, igual se mantiña tamén, se podría manter aberta cos nenos que hai. Hombre, a ver, ser era máis cómodo, máis cercano, relacionábanse máis os nenos, sobre todo os veciños, estaban todos máis xuntos. Ahora o ir pa Xunqueira, claro, a ver, xúntanse cos de Verdocido, con os lados... A ver, que está ben tamén que se relacionan con todo o mundo, pero é máis cercano, máis... todo. Pero, por ejemplo, mi madre sí que fue, sí, ella cuenta que su primer colegio fue junto a la iglesia, en la Casa del Pueblo. En Piedra do Laxo unha, na da Americana na Fonte 2, na de Rita a outra 3... E despois esta. E despois esta da señorita Carmiña. A da señorita Carmiña, despois... Esa posterior. A posterior. A señorita Carmiña foi, naqueles tempos, aquí a única mestra que viña que tiña pantalóns. Sí, por supuesto. Era unha muller así media... Eu non sei se era... Hoxe, nestes tempos que estamos, iría... Non tiña problema ningún. No, pero naqueles tempos, ao mellor era un pouco avanzada. De pantalóns, era unha muller que non se sabía... En definitiva... En concreto non sabemos se era muller, se era home, que fora o que quixera. Exacto, pero nestes tempos é máis normal, pero naqueles tempos... Pero ela daquela xa era actualizada. Ela xa tiraba... Ela foi unha adelantada aos tempos. Aos tempos, sí, Ela foi unha adelantada aos tempos. Claro, ao non haber anotados para o curso seguinte un número mínimo de rapaces, o que quere educación, pues cerran a ser. É o que está pasando en todas as parroquias. Ao non haber un número determinado, cerran xa. Foi o que lle pasou a nosa. Aquí está cerrado. E agora non temos nin escola de primaria, nin temos nada, non hai nada. Eu creo que isto, con referente aos chavales e a educación, que os tempos modernos en que vivimos, o Estado que trata de centralizar os meros gastos para evitar gastos, entonces o manter estas escuelas, escuela maestro, que vivienda e tal, que foi unha época que pasou, pero eso borrouse, entonces foi cando todo reformaron Alvaro. Eso para o rural foi bastante contradictorio, foi malo, porque non é o mismo ter que levantar os rapaces unha hora antes, ter que tal, tiñalo que un paso, tías unha comodidade, os seus pais estaban máis pendientes deles, así,
non se está. Montan no ónibus, vai, cando ven para comer, ven, e punto. Pero convive menos cos pais. Porque antes se tendía máis a intentar vivir preto da familia do que se tende agora. Agora estamos todos dispersos. Están levando a todos das parroquias, excepto algunha que queda, en reducido me parece que ainda queda. Hai algunha que están luchando aí para manter as escolas. Están luchando, pero teñen que ter un cupo mínimo. Como non teñan o cupo, iso acábase. Porque a educación dos pais fai falta, non é só o profesor. Os pais teñen que colaborar tamén, non é ter fillos e tirarlos nunha selva, hai que coller e colaborar co profesor. Sí, a ver, o que non hai é relevo generacional, o sea, ahora casi toda a xente é moi maior. A ver, fácil no es, ni nos lo ponen fácil el volver al rural, la verdad, ¿no? Porque hay muchas trabas, un poco lo que hablábamos, ¿no? Las comunicaciones, los transportes, la comodidad a la que estamos acostumbrados, la inmediatez en general, ¿no? Pero yo creo que a lo mejor no nuestra generación, pero yo creo que la de nuestros hijos sí va a volver al rural. Yo creo que se está despertando de nuevo ese aprecio por la calma, por la tranquilidad, por lo natural, por el hacer poco a poco, por el valorar el pasado, ¿no? Yo creo que es algo que se está volviendo a necesitar, ¿no? A mí me pasó que, como al principio no tenía relación con los vecinos de aquí, porque siempre hacía vida en Pontevedra, el formar parte de las actividades de la parroquia, el estar organizando algo, trabajar con mis vecinos y vecinas, pues me gustó mucho, porque es como que estoy poniendo mi semillita ahí para que se lleven a cabo actividades y que me parece muy importante juntar a las nuevas generaciones, a la gente así más joven y tal, para que no se pierdan las tradiciones. Mira, a generación que ven atrás tendes que, para o meu punto de vista, tendes que ver que todo se perde, como de ir á misa, de outra cousa, e a generación que ven atrás pode haber alguén pois que teña ese valor de ir aos montes, de vir aquí, pero outros dedícanse a outras cousas, tampouco se paran. Pero outras cousas, co tempo van ter igual o mesmo valor. Pode que sí. A iglesia, outros temas son... Tamén nós, a comparación, antiguamente, hai moita diferencia. Hombre, claro. Isto é igual. Igual, pero pero vai ter os mesmos valores, vai, a xuventud... Pero ten que cambiar a cousa. Eso, os valores sempre terminan sendo da parroquia, da xente. Que a xente cambiamos, pero por que supuesto. haxe personas, Fina, que se dediquen a estas cousas, vai haber pouca xente, Fina? Como non vai haber igual. Mercedes, tamén hai igual. Mercedes, tamén hai xente pouco apoian a esa xuventud. Pouco apoian, No puedes construir, entonces nadie va a hacer la casa, pues no, ni hay tampoco terrenos para vender, ni hay casas tampoco para alquilar aquí tampoco. Entonces no viene la gente fuera. Pouca xente vende fora, porque xa o que viva aquí se quere facer unha familia aquí, non ten donde, porque a xente ten unha leira e pensa que esa leira que é no centro de Pontevedra e piden unha fortuna por ela. E a maioría da xente da nosa xeración se quere independizarse dos seus pais, non ten outro remedio que ir para a cidade. Porque hai xente daqui que se hubiera quedado. E se marcharon ao final. Sí, entón, o colexio pechou porque a xente se marchara. Pero a xente non entende, a xente só quere invertir o seu tempo a cambio de algo material, non é algo de está aí para todos. Hai que luchar por ter algo. É así. El que nos animemos unos a otros, ¿no? Yo hablo con muchos amigos míos que viven en un piso, en una ciudad, y los invito muchas veces a tomar un café a mi casa, sobre todo a los que tienen niños. Venid a merendar, traed a los niños que jueguen aquí un rato, ¿no? Y al final se quedan como enganchados, ¿no? Y sí, la frase que dicen, esto es vida. Sí, esto es calidad de vida, esto es calidad de vida. Entonces yo los animo y digo, pues veniros, o sea, buscaros una casa en los alrededores. Y realmente hay gente que ves que sí que se lo llega a plantear un poco en serio, pero está la limitación ahí de la comodidad, de que tienen la sensación de que todo está demasiado lejos. Sonou ese coro. Sí, señor. É un gusto tervos aquí todos xuntiños. Isto forma parte do Paraugas da celebración do milenario da parroquia e está pensado tamén para que nos atopemos veciños que ás veces nin nos cruzamos, verdade?
chamase a vereda e fala da volta a casa, de como nos fomos alonxando da terra, da aldea, da parroquia, do campo, do rural, e non sei se para ben. Bueno, nalgúns casos sí, noutros seguramente non. Pero que é como esa volta a xuntarnos coa esencia, coa nai. Contrátanos para toda a mañá, é un choi pon hora. Contrátanos para toda a mañá a traballar e un choi. No, rapaz, dixo para 15 minutos. Para 15 minutos. Xa non vamos máis, xa vou máis tempo que a mí. Pero ti falaste nos a nós, non falaste nos, vinte falar toda a mañá a traballar. Traballar, saca a chaqueta, cara. Anda clavando, vai todo. A chaqueta, Carme, veña, carga é. Vou meternos os teas. No lo sé, no lo sé. É o bolso onde leva as pilhas para o teléfono móvil. Los pequeniños no cabro, Ás veces a vida deixate de lado, descobres que tiña los ollos pechados e volves sorrir dun xeito máis calmo e berras que o mundo real tampouco é tan malo. Tampouco é tan malo. Traballo a lavar. E agora que vou na cama. Ás veces a vida deixate de lado, descobres que tiña los ollos pechados e volves sorrir dun xeito máis calmo e berras que o mundo real tampouco é tan malo.